ter que explicar, por exemplo, Antía, empezamos contigo, que é isto do primeiro cómic con Tuitaku? É a primeira Comic Con, bueno, Comic Con é unha convención de cómics, de manga, que se fai en Tui, pois a primeira face, o sea, que a facemos nós. Creo que é unha iniciativa que ningún centro da zona a feita. E que é Tuitaku? Tuitaku é o nome do noso clube, que ven de Tui, que é Tui. Otaku, que somos as persoas frikis de algo, neste caso o anime. O de frikis xa dixeche ti, Dime, aficionados ao manga, te estabas contando. Esa acción, ese estilo, en cambio cuando saca de manga, puede cubrir temas como el drama, el romance, la fantasía. O sea, ten un marxe de temas máis amplo que calquer outro tipo de cómic, non?